E isto imos falar hoxe moito, Rocío, de como está a situación dos pozos en Galicia, porque queremos facer, de verdade, hoxe na Hora Galega unha auténtica radiografía da cantidade de pozos que hai legais, legalizados, que cumpren toda a normativa como ten que ser, e tamén veremos cales son multados, ollo, por non cumprir a normativa e por presentar problemas como que estamos vendo aí en Bertamiráns. Moito cuidado. Nuns minutiños damos datos de cal é esta situación, atendede ben ao que nos di agora Diego, que é un poceiro profesional, e claro, Diego fai que poñamos atención sobre todo nos pozos máis vellos. Por que? Di Diego que a normativa nos pozos novos está clarísima, 14 centímetros de diámetro, non pode haber máis, sempre tapados con algo de formigón e unha pequena tapadeira de metal, como moito, cun cadeado. Claro, o problema está nos pozos de vello, nos pozos máis antigos, eses que están abertos cunha boca enorme, moitas veces, como vemos neste caso de Bertamiráns, envoltos pola maleza, nin sequera se ve, e moitos casos tapados, sí, pero cunha pequena chapa que co paso dos anos non implica ou non impide que alguén poida caer no seu interior. Atendede ben, porque Diego fálanos de situacións que temos que ter moi pendentes para que non haxa problemas como que estamos tendo. Despois do accidente do pasado sábado en Ames, onde un neno logrou sobrevivir despois de precipitarse a un pozo de 6 metros de profundidade, segundo nos confirman fontes municipais, sen rexistrar e sen ningún tipo de tapadeira, hoxe facémonos preguntas. Queremos saber que tipo de normativa teñen que seguir e que características teñen que ter este tipo de infraestructuras. A normativa instaura o que sería a administración. Hai que pedir uns permisos, teñen que aprobar que se poida facer a construción. No caso do pozo no que se produciu ese accidente estaba sen sinalizar, según nos confirma o Concello, tamén estaba aberto. Pode estar así un pozo? Por lei non debería, esa incluso por seguridade para todos. Entendo que este sería un pozo que estaría abandonado, entonces por a deixadez dos propietarios ou incluso do paso do tempo, pois quedaría así destapado. O que se debería facer, se non se está usando, o mellor sería sellalo, rellenalo outra vez con terra, ou senón pois facer con cierre que dure no tempo, que non pasen estas cousas. Ahora os máis modernos de nova construcción son realizados con este tipo de máquinas, o diámetro é moito menor, sería, pois, por exemplo, como este diámetro temos aquí. Con este tipo de diámetros, por aquí, evidentemente é imposible que entre unha persoa moito menos, pois unha persoa adulta, non? Sí, pois meter un pé, mancarse nun pé, pero non é o mesmo que estes outros pozos que por aquí non colle unha persona. Como son as tapadeiras que se lle poñen a este tipo de pozos máis novos? Hai varios tipos. En este caso, cando se instala unha bomba sumergible, pois, por exemplo, vai unha tapa en inós, vai o tubo xa tapado. Despois, incluso, tamén vai posta nunha arqueta de cemento, ou senón con uns aros de cemento que quedaría totalmente protegido. Estes pozos quedarán a maioría en desuso, terían o mellor o seu cubrimiento, pero co paso do tempo e o falta de mantenimiento se estropean, se deterioran e rompen. De quen é a competencia de registrar? Teñe que ser o propietario, teñen que acercarse á administración correspondiente e registralo, pedir permiso. Para saber tamén a ubicación, por se acaso, en algún momento, pois, cambia de dono e que sepan que a existencia dele. Nos seguimos, por exemplo, por unha finca e vemos un pozo que está sen sinalizar, que está aberto, abandonado. Que é o que debemos facer? Como debemos proceder? Deberíase comunicar ao mellor ao Concello ou incluso á administración para que actúe en consecuencia. Se non adecualo precisamente para provocar esos problemas. Diego, se alguén nos está vendo e está interesado en facer un pozo, que necesita ter para poder comezar esa construción? Pois comunicarse con calquera empresa que faga pozos. Nós, por exemplo, remitímonos á administración para solicitar os permisos, por exemplo, en Aguas de Galicia, para poder ter a explotación da auga do pozo. E tamén un permiso do Concello por obra. E tendo os permisos, despois, pois, xa se fai o traballo e queda todo finalizado. Pois imos cos datos desa radiografía dos pozos en Galicia para saber exactamente cal é a situación e mirade por aí porque temos datos chamativos. En Galicia hai un total de 25.000 pozos legais, está importantísimo. Sabedes que hai dos organismos, Augas de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, dos que dependen estes pozos, pois, segundo os seus datos, os últimos aos que poidemos acceder son un total de 25.000. Pero mirad un exemplo, porque este número parecenos pequeniño, pero vaya se pode traer problemas. Por exemplo, no 2020, os últimos datos aos que tivemos acceso da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, xa sabedes, o leste e o sur de Galicia, houve un total de 45 pozos sancionados. É verdade que se comparamos co total non parecen moitos, verdade? Pero 45 pozos sancionados por ser pozos como que acabamos de ver en Bertamiráns, por ser totalmente inseguros. E ollo, por iso insistimos moitísimo, as multas por ter os pozos non rexistrados, non tapados, non localizados, poden chegar ata os 10.000 euros, E xa vos digo que este é o chan, porque se alguén cae dentro e pasa algo,
esta multa xa vos digo eu que se queda pequena. Por iso, Rocío, é importantísimo de verdade dar aviso se temos un pozo ou se coñecemos dun pozo ilegal, non? Por suposto que sí.